Benvidas un ano máis a todas as persoas. As son persoas tamén, Rebeca. Novamente, neste fin de curso, os Eticolmeiros organizamos este certame de vídeos en galego. Produtos da terra. Pois agora segues ti. Bueno, pois entón vou ter que presentar ao clan de Eticolmeiro deste ano 2013. Representando a parroquia de Escuadro dende Sestelo Nerea. Dende a Vila do Placer temos a Camiño. Dende Pilleiro City Rita. Volvemos ata outro punto do concello. Dende Parada Raquel Ferradá. Juntando o concello das Cruces. Chegamos de Ponte de Laura, a Morena. Pola Bandeira, o polo da materia prima, Chechu. Representando a familia Gil, dentro o centro de Villeda, Tomate. Agora dentro de Fiestra, dentro a casa de Vivian, Raquel. Acercámonos a Zamora de Villeda para presentar dentro os olmos a Laura, a Rubia. Onde vemos a Alberto un pouco, a Manuel Colmenero, García, pos amigos. E agora a presentar esta fermosísima muller que nos chega dende a Romaría da Tortilla de Laro, Rebeca. E por último, dende Lamela, Distrito Federal, Xan. Este ano temos nada máis e nada menos que 21 maravillosos videoclips. San Benito, 21, o meu número favorito. Juan, non molestes. Ninguén mellor para contarvos a calidade destes vídeos que o noso xurado, composto por Suso Ares, Afonso Leal e o irmán de Mario Casas, Cristian Casas. Que era irmán de Mario Casas. Pois que suba, pero con camiseta, Que tal, Cristian? Moi ben, xa. Como te encontras por Silleda? Moi ben, que estás moi ben, foi un día precioso. Traxeches un póster do teu irmán para que Rebeca o poña no seu dormitorio. Ao final, damos un póster dele firmado. Bueno, pois... dinos a túa experiencia. Que veres que vos fan? Sí. Bueno, fala. Vou poñer isto aquí. Terei que falar dos vídeos. Bueno, neste lío meteume un bo amigo que está aquí, que é Suso. Dixo-me tes que vir de xurado. Vale, pois vou. E tes que falar. Isto gardou un bo final. Cando xa dixera que si ao vir de xurado. Fai pouco estaba baixando unha aplicación no móvil. E no medio da baixada dixo-me non tes espacio. Non hai espacio para máis. Coño, que cousa máis rara. Empecé a mirar no móvil o que tiña para borralo, para poder baixar a aplicación. Mirei a música, dábame pena quitala. Mirei os libros tamén. E ao final fui mirar os vídeos. E ao mirar os vídeos descubrí un que tiña 36 minutos. Aquilo a mí non me sonaba de nada. Na miña vida gravei un vídeo de 36 minutos. Teño dúas cativas. Unha delas ten 7 anos. Normalmente piden o móvil cando imos no coche para ir xogando e demais. Ben, pois un día, voltando de Noia, a pequena pediu o meu móvil, dixen irá xogando, pero non foi xogando. Colleu o móvil, pousou na ventanilla e foi gravando todo o recorrido no coche. Sin dicir nin mu, ali deixou o tema. A súa irmá e eu que íbamos diante non tiñamos nin idea tampouco, estábamos falando das nosas cousas, ás veces falando, outras veces escoitando música. Era un vídeo apaixoante. Víase un toxo pasar, a vaca. Púxeme a ver o vídeo inteiro e digo, igual ten algún mensaxe.
non había moito mensaxe, máis ben non había ningún, pero no medio, o cambiar de emisora, en un momento dado, sonou un pouco de música de Milladoiro. E entón, produciuse unha maxia, non? Todo encaixou. Aquel toxo, aquel eucalipto, aquel pino e aquela vaca, parecía que estaban postas pola persoa que fixo a música. Foi unha casualidade, non? Eu cambio unha mosca, pero vos conseguíchedes en algún caso tamén eso mismo e sin casualidades, non? Algún de vos acudiu ao tema documental, outros fixeron máis ben un musical estilo Broadway, algún pousouse na música para facer incluso poesía, outros interpretaron literalmente as cancións, algún que está aquí moi cerca, e cando digo literalmente, Xan está rascando caralho. Digo, bueno, ben, outros, sin embargo, chegaron a un nivel de lenguaxe cinematográfico que a min deixoume certamente abrallado, non? Non sei quen é o ganador, pero o tema de Alcatraz ten algunha escena que hai un lenguaxe cinematográfico perfecto, non? Cando lle dan unha paliza a aquel preso e non se ve porque hai unha persoa diante tapando aquelo. Eso é ter lenguaxe cinematográfico, utilizar, ser sutil, non? Se esa mesma escena chega a gravar Xan, pues bueno, habría miolos, habría sangue, este acto empezaría con un minuto de silencio en memoria dos actores de Xan. Son tamén é lenguaxe cinematográfico, non cabe duda, pero son formas diferentes, non? Ao final é pouco relevante isto. O realmente relevante para min é que participachedes. Participar significa participar na vida social, e significa mollarse, e significa dar un mensaxe. Desde ese punto de vista, tedes a miña noraboa a todos. Nada máis que decirvos esto. Gracias, Cristian. Despois te dou o meu número para que lle des a Mario. Tamén, eso sería Rebeca. Cala, pastor. Imos comenzar coa gala. E cala un pouco que eres un animaliño. Animaliño? Animaliño eu? Animaliño é o can de Meda. Ese sí que é un animaliño. É o cabalo de Nerea, é o ovella do Escuñaello, é o lagarto de Laura. Están chamando lagarto. Non. Como moito a ti chamaríate pulpo. Pero non sei que prefiro, Falando de animais, cal é o primeiro premio da tarde? Pois o primeiro premio será para o mellor animal protagonista. Ah, moi ben. A quen entrega o premio? Tratándose de animais, hai unha autoridade suprema no Colmeiro, o amigo dos animais e dos equipos en apuros, don Ramón Balado. Pois que soa Ramón Balado. Non sei por que decía o dos equipos en apuros. Non sei a quen se refería. Supoñese que vai contar. Home, pasa por un sobre. A ver, sujetamos o micro. Moi nervioso estas cousas. Desde que se está lá. Non o podo creer. Digo, os tres nominados. Que te parece? Que opinas dos nominados? A verdade que está reñido, porque eu non sabería por que decidirme. Seguro. Seguro, seguro. O cabalo de Nerea é un interesante nominado. Sí, pero tamén a chaqueta esta, non sei. É unha ovella. Voulle dar a vida de Xan, casi mellor. Sí? A vida de Xan. A vida de Xan. Que foi Alberto Meda. Protagonista da vida de Xan. Dedícanos agora. Nunca tanta xente tuve mirando por mí. Bueno, pois darlle as gracias a quen votara por
Cando medo. É o meu regalo. Gracias. Pero ahora que un regalo para que sepamos ben. É porque... Sí, señor. Esto... Bacon. Bacon. É unha golosina. Bueno, Ramón, pode baixar, moitas gracias. Estarás contento co que che gustan a ti os animais? Gústame muchísimo, sí. Xa sabes que Lamela son xente preparada. E agora, que ven? Pois agora toca entregar o segundo premio da noite, o videohit ao mellor actriz ou actor infantil. Isto tamén lle podíamos dar a Meda, que é como un neno grande. Ou a Aurea e Esteban, que son os rapaciños. Pero ese xa pasa en idade. Mellor será que vexamos os nominados e invitemos a alguén para subir que entenda de nenos. E quen entende de nenos de toda esta xente? Bueno, eu creo que o mellor preparado está é o señor Cociña con diferencia. Pois sí, un aplauso para o profesor que acaba de sobrevivir a unha semana en Londres con 20 e tantos nenos de cuarto de eso. O primeiro que enseño hoy. Vostede estará máis preparado que abalado. Sí. Despois desa experiencia, seguro. Mellor actor, actriz infantil. Os nominados son Porca Miseria, Saudade 3, Saudade 3 e Ícaro. O gañador é Ícaro de Manuel Colmenero. E como Manuel Colmenero non está, recolle o premio Daniel Calviño. Que te quedan as palabras, Daniel? Bueno, dar as gracias de parte de Manuel, que me chamou un pouco. Bueno, nada máis. Gracias a todos por votarme, Manuel. Nada máis. Se pode retirar. Grazas, Jesús. Podes volver ao teu asiento e ir contando a gala desde Twitter. Mestre, lembre, son 140 caracteres. Non se pasa. Bueno, Xan, como bebes esta noite? Como queres que te vexa? Máis lista, máis simpática, máis sexy. Non, home, non. Quero dicir que non se non te fixaches no elegante que estou. Ah, iso, bueno, xa sabes que eu só teño ollos por unha muller. Bueno, Xan, xa vexo que non eres capaz de apreciar a miña elegancia natural. Sí, muller, pero sabes que hoxe aquí hai unha muller máis elegante que a ti. Ai, sí, e quen é? Pois o mellor xefe de estudios do Colmeiro, Andrea Ricoi. Pois entón que suba a recoller o premio ao mellor vestuario. A entregar, perdón. O gañador é a chaqueta de lana. Iso é un representante da secretariana. O premio entrego aquí. Saber quen é o portavoz do grupo. Quen é o portavoz? Quen é o portavoz? Xa que este inverno fixo moito frío, a chaqueta escarallábase nos... E fixamos un vídeo. Moitas gracias a todos. Mestre, unha foto. Mestre.
Non sei se pode chamarse elegante esta xente, pero bueno, xa que me negan a min este premio, que sou o home mellor vestido desta sala, teremos que seguir adiante. Bueno, Xan, non presumas tanto que teño oído decir que ti ganas moitos en roupa. Non quererás comprobar agora? No, ademais, a auténtica beleza natural é a que temos no noso concello, non che parece? Pois sí, e ainda temos un premio para valorarlo. Sí, o premio especial Concello de Silleda. Para o videohit que mellor recoñece, o bonitísimo que é Lamela. E non só Lamela, senón tamén Laro. Estou che dicindo que Lamela. E tamén Laro. Bueno, xa está. Quen vai entregar este premio? Pois quen vai ser? A primeira dona de Silleda, a alcaldesa Paula Fernández. Un aplauso. Bueno, eu vou aproveitar para dicirvos que traemos dous premios. Un para o videohit ganador, que este que é un regalo para que o leve, e este outro que é un agasallo do Concello de Silleda ao Instituto, porque creo que facedes unha labor magnífica no feito do traballo que facedes todos os días, tamén a promoción do noso Concello. Por lo tanto, isto para os profes, para os líderes... Abre o aí con... Os nominados son Ícaro, Laura Gómez, videohit e Gigantes de Laura Fernández. Me va a encantar esto, ¿eh? Los ganadores, Laura Fernández, por Gigantes. Sabemos que te va a ilusión darlo, pero... Abreu. Unhas palabras, Laura. Moitas grazas, felicidade a todo o mundo que participou, moitas grazas. Unha aí por Juan, unha que tres. Pensa que era un tonto. Piche, Rebeca, que vídeo tan bonito. Fijo que se grabou Lamela. Sí, home, sí, a fervenza de Lamela, o mosteiro de Lamela, as carballeiras de Lamela, o centro urbano de Lamela. Bueno, entendo. Hai máis mundo despois de Lamela. Creo que sí. Un día lévote comigo á cidade e pasamos un día de compras. Que che parece? É mellor que vayas indo ti, que eu teño máis cousas que facer. Churras, churras, churras! Para que saio, Mira que eres, Veña, que premio toca agora? Agora toca o premio a mellor produción. Este fijo que lle dan hermanos Villar. Ali fan todo. Tractores, trituradores, máquinas de millo, desbrozadoras. Que non é iso, animaliño, que se refire á produción de vídeo, ao traballo mellor acabado, mellor montado... O que mellor monta con diferencia é Mateo, pero non sei se lle darán a ele. Mateo de vídeos non sabe nada. Non veches que o seu videohit parece grabado cunha batidora? É verdade. Pero, ademais, é certo iso. Pero, ademais, non tivo sorte que a actriz que escolleu, que sei que lle deu unha patada nos... Non te creas todo o que ves, Xan. Niso consiste a arte da produción, en que parezca real o que se grava. Pois o que máis sabe diso no noso instituto está claro quen é. Pois sí, o noso secretario, que subo ao escenario, Xosé Fuentes. Un aplauso. Raquel Vivian, terceira nominada e gañadora. Que suba Raquel Vivian, un aplauso. Bueno, moitas gracias ao Pablo e a Loli e ao xurado e, bueno, que pasedes todos unha boa noite. Ai, Xan, que nerviosa estou. Oh, Sabes que premio toca agora? premio a mellor actriz. Pois iso, e sabes quen está nominada? Bueno, carallo. Non veño que estar nominada. Sí. Bueno, tranquila, xa me encargo de todo. Tómate unha tila ou unha valeriana desas. Podía entregalo eu, pero para darvos unha alegría vou chamar ao escenario un home que entende moito de actrices.
Este home analizou cada vídeo buscando detalles máis sutiles. Entón que suba ao escenario o xurado Poch. Señor Poch. Sinto, Mateo. A gañadora é Silvia Carballo. Bueno, moitas gracias a todos, en especial a Rebeca por haber contado comigo. E agora outro premio importante, o premio ao mellor actor. Por que os dale non quixen, que senón... Este ano hai grandes nominados. Pois sí, Alberto Meda, Esteban de la Fuente, Pablo e Abraham Urrea. Que difícil decisión para o xurado. Pois sí, que son un dos membros do xurado, Suso Ares. E o terceiro e gañador é Alcatraz de Raquel Vivian. E o actor é Pablo. O gañador é Pablo. Bueno, volver a ese instituto funde, Bueno, pois nada, moitas gracias a todos que me votastes. Gracias a Raquel, que foi a que me vendeu esta historia para facer. E, bueno, a Tomás, que é outro rapaz que actúa, que ainda que Raquel lle dixo ti dalle, pois deu-me bastante suave. Bueno, gracias. Xa só queda un premio. O premio máis importante da noite. O que todos queremos gañar. O mellor videoguía do ano 2013. E para entregalo, que suba outro membro do xurado. Xa sabes quen é... Non me digas que é Hermandi. Cristian Casas. Un aplauso para Cristian. E os nominados son Laura Gómez, Poida que si, Poida e Alcatraz. Non está claro cal é o gañador aí. Non sei. Suso, hai un problema, marcaste dous. Pois eres un membro do xurado, terás que decidir así. Ah, pois sí. Aí van que improvisar. Raquel, quen foi? Gracias outra vez. Raquel, leva tu papel de recordo. E agora que suban todos os gañadores, o sea, Raquel, non te sentes, a sacar unha foto. Xa damos isto por remontada a entrega de premios do videoguía 2013. Silvia. Os premiados. Os premiados, non vejo a nadie levantarse.